Bos días a todos, amigos. Hoxe, dende o meu recuncho de Trevinca, quero vos animar a ler un precioso e entrañable relato. Trátase dunha carta que o noso compañeiro de nós, a xente do redor, Rubén Pintos, dirixe ao seu falecido pai, que nos regala no número 12 da nosa revista, e que con gran sensibilidade reflicte ese amor polo seu pai que en min provoca unha envexa, pois a morte prematura do meu impediume conservar ese afecto que Rubén desprende polo seu pai. Trátase do relato titulado Cartas desde Galiza. Por non perder a costumbre, sigo mantendo a tradición, se é que esta pode considerarse como tal, de escribirche polo teu aniversario. Pode que quen se asome a estas poucas verbas que che adico, tácheme de frívolo e até de morboso. Son consciente da túa ausencia, de que xa non és e que non estás, e que, polo tanto, escribirche de pouco ha de servirte. É o que poderamos chamar unha quimera. Entón, preguntaraste como é que sigo a facelo. Tentarei, se mo permites, expoñerche as miñas razóns, se é que tal exposición entra dentro do racional. Dende este último punto de vista, nada ten de racional todo canto agora estouche a escribir. Ti, que és unha persona intelixente, telo advertido dende a primeira letra. Cando alguén fala, faino para que sexa escoitado. Cando alguén escribe, faino para ser lido. E eu estou a falarlle a través da escritura a quen xa non é nin está, aínda que o escribir sexa unha consecuencia da fala, pero menos perfecta. Con todo, quero seguir falando contigo, seguir escribíndote para desde este xeito seguir preto de ti, sentir a túa presencia a traveso dun soliloquio de tolos que din os sabios de síntoma de intelixencia. Sei que non me podes oír e menos lerme, pero quero pensar que as verbas, máis as faladas que as escritas, en algures van parar. Non sei onde, seguramente debido á miña supina ignorancia, pero quero creer que coma os millóns de átomos que foron ti, as voces como a ondas conformadas da mesma enerxía que foche ti, irán, quen sabe, a parar nalgún recuncho dos mares do sur, ou pode que fiquen atrapadas en estancias máis próximas do que nos imaginamos. E xa postos, deixémonos levar por andares menos racionais e que a mística nos envolva e tal vez atopemos o consolo, polo menos eu, que fai aproximadamente ano e medio, estamos a buscar. Gracias, Rubén.